Galicia vai aumentar as batidas de xabarís nas zonas con maior concentración de granxas de porcos como Odeza, A Limia, Terra Chá e Betanzos. A Xunta toma esta medida preventiva a raíz do gromo detectado en Cataluña. Galicia pídelle ao Goberno Central un plan estatal para reducir a poboación de xabarí. Os concellos galegos que arranxen vivendas baleiras para alugueiro social terán axudas, cubrirán ata o 95% da rehabilitación. Alfonso Rueda anunciou no Parlamento que se aprobarán este mesmo mes e poderán optar os municipios de pequeno e mediano tamaño. Ringleiras de persoas na primeira xornada de Expo Convento, unha feira con gran tradición na Coruña que oferta máis de 200 variedades de doces elaborados por monxes e monxas de conventos de toda España. O máis demandado, o biscoito marroquí elaborado no da Concepción, en Sevilla. Boas noites, comezamos. A Xunta incrementará a caza de xabarís nas zonas con maior concentración de granxas de porcos. Insta ademais o Goberno a facelo mesmo a nivel estatal. É unha medida preventiva para impedir que se repita aquí o que está a acontecer en Cataluña co gromo de peste porcina. Polo momento, mantense en 9 a cifra de animais falecidos por este virus. A Limia, Odeza, Terra Chá e Betanzos. Nestas 4 comarcas o Goberno galego incrementará as batidas de xabarís para evitar riscos de transmisión de enfermidades nas granxas de porcos. Agora mesmo podese cazar xabarín todos os días sin límite de cabezas no 80% do territorio galego ata febreiro e habrá que pensar se isto se ten que ampliar. Nunha xuntanza telemática mantida esta tarde co ministro, Galicia pediulle ademais un plan estatal para reducir as poboacións de xabaril. Moitos expertos relacionan a reaparición da peste porcina en Cataluña coa proliferación descontrolada destes animais preto de zonas habitadas, un fenómeno ao que Galicia non é allea. Fálanse de unha poboación de máis de 1,5 millón de animais en toda España e cos correspondentes, maioría deles, na cornisa cantábrica. Cúmprese o 6º día desde a detección dos 2 primeiros casos de xabarís infectados no parque de Colserola, de onde seguen sacando animais mortos. En total, durante estos días hemos encontrado un total de unos 50 cadáveres. Polo momento, os casos confirmados seguen sendo 9. O Goberno insiste en que as prioridades son conter o foco e evitar o peche dos mercados. Os trabajos están dando resultado a nivel internacional. Ayer lo hacíamos con Reino Unido y continuamos con muchas gestiones para, como siempre repito, certificado a certificado, lograr poder continuar la salida de nuestros productos. Cataluña aprobou hoxe as primeiras axudas 10 millóns de euros para os produtores que ven os seus mercados pechados. Galicia activará novas axudas para aumentar o parque de vivenda social e han dirixidas aos concellos que rehabiliten pisos baleiros para destinalos ao alugueiro. O presidente da Xunta avanzou que estas subvencións cubrirán ata o 95% das obras de reforma. Imos triplicar no ano 26 a cantidade que lle damos aos concellos para que rehabiliten inmuebles de carácter municipal que están en desuso, os dediquen a alugueiro social. 95% que vai pagar a Xunta de Galicia e queda blindado o carácter social. A construción de vivenda pública volveu estar no debate parlamentario en Galicia. Alfonso Rueda insiste no seu compromiso de duplicar o parque público nesta legislatura, pero a líder do BNG está convencida de que non o vai conseguir, Xesús. Si hola, Ana Pontón, parece imposible que a Xunta sexa quen de construir 4.000 novas vivendas públicas de aquí ao ano 2028. Propón mellor que a Xunta merque con cartos públicos ese número de vivendas xa construídas. Alfonso Rueda recordoulle a líder do BNG que a construcción non é maxia, é un proceso que leva certo tempo, pero convidouna a asistir á primeira entrega de vivendas públicas que será a principios do próximo ano en Pontevedra. Recordou Ana Pontón que hai 22.000 persoas apuntadas na lista de demandantes de vivenda pública, moita demanda e pouca oferta. A solución, di ela, non pasa pola construcción, senón pola compra. Estamos propoñendo que en 5 anos merquen 4.000 vivendas para destinalas a aluguer. Resulta que hai que comprar pisos, e se non os venden hai que expropiar, moi venezolano, moi de como é a solución máxica. Imposible, repetiu varias veces a voceira nacionalista, que estén feitas 4.000 novas vivendas públicas antes de que remate 2028.
é que vostede sabe perfectamente que en 2028 non vai haber construídas 4.000 novas vivendas públicas en Galiza. Non, onde están eses pisos? Lle volvo a decir, señora Pontón, construíndose, non poñes as caras, é certo construíndose, é unha cousa que se chama facer unha obra, executala, non se falla así. Vostede cree que a política é máxica, porque claro, desde a oposición, tantos anos. Nesta sesión, o socialista Gómez Besteiro volveu criticar o proxecto industrial de Altri. Rueda lamentou que para tentar impedir a súa posta en marcha, os socialistas negaran unha nova subestación eléctrica para toda a provincia de Lugo. O que vai, esa alegación vai a Nigures, esa alegación para salvar o soldado Altri vai camiño de Ningures. Xa sabemos que na Moncloa non lle fan ningún caso. A única vez que tuvo éxito foi cando conseguiu convencelos de que por apuntarse vostede un pequeno tanto político valía a pena deixar unha provincia sin conexión eléctrica por moitísimo tempo. Oso é o seu logro. Rómpese o pacto de goberno no Concello Ourensán de Ramirás. O Partido Popular acusa a alcaldesa socialista de poñer excusas para non ceder o poder. As dúas formacións pactaran que o PSOE estaría 2 anos á fronte da alcaldía e os outros 2 estaría o PP. O cambio de goberno tiña que producirse no mes de xuño, pero os populares critican que a alcaldesa segue sen ceder o bastón de mando. Nas eleccións municipais produciuse un triplo empate en Ramirás. Tanto o PP como o PSOE e o BNG obtiveron 3 concelleiros. Da política nacional, novidades no posible caso de financiamento irregular no PSOE. O xuíz volve pedirlle ao partido a relación completa de pagamentos en metálico realizados ao longo de 8 anos. Entre eles, quere coñecer os que recibiu Pedro Sánchez. En alguna ocasión he podido liquidar gastos siempre contra factura. A Audiencia Nacional quere saber canto e cando cobrou o presidente en efectivo do PSOE. Pero non só el, o xuíz Moreno é categórico. Quere todos os pagos en metálico entre os anos 2017 e 2024. Aféctenlle a quen lle afecten, non só os de Coldo e Ábalos. O xuíz considera que se trata de feitos de enorme gravidade e constata que non está claro a orixe dos cartos en metálico que dispoñía o partido para pagar os gastos dos seus dirixentes. Le puedo garantizar a los telespectadores y a usted pues que desde luego el Partido Socialista no se ha financiado irregularmente. Pedro Sánchez insiste en que non hai nada irregular e faino no medio dunha ofensiva do PP contra él. Ayer Sánchez mintió a todos los españoles una vez más. Se muestra una cara de las vidas privadas que uno no conoce. Y yo creo que eso es lo que quiso decir el señor Sánchez. A pesar de que todos los españoles hemos visto un mensaje del señor Sánchez a Ábalos hablando sobre su amistad. Din os de Feijóo que minte sobre Ábalos e minte sobre Cerdán. Santos Cerdán e a súa muller deberán comparecer no Senado este mes e os populares estudan tamén chamar a Begoña Gómez. Queren explicacións sobre o seu papel no rescate de Europa. Una de las veces que estuve y que llamaron a señora Begoña, sí que vi dinero encima de la mesa, mucho. Coldo e Ábalos defenden que a familia Hidalgo botou man da muller do presidente para axudar no rescate da aeroliña. Anuncio importante, se están pensando en mercar coche. O Goberno anuncia novas axudas para a compra de vehículos eléctricos e para a ampliación dos puntos de recarga. Un plan dotado nada más y nada menos que de 400 millones de euros en ayudas para el año 2026 directas a la compra de este tipo de vehículos. 400 millones de euros. O Senado aprobou esta tarde a rebaixa do IVE en produtos de alimentación como carne, peixe, conservas e ovos. A medida prevista nunha disposición da Lei de Servizos de Atención á Clientela implicaría unha baixada do 10 ou 4% no imposto durante os 6 primeiros meses do ano que ven. Aprobouse cos votos do PP, que aproveitou a maioría absoluta na Cámara Alta para introducir ademais emendas á lei. Agora queda en mans do Congreso, que podería bloquear a votación. Seguimos falando de economía. Inditex presentou resultados récord nos 9 primeiros meses deste 2025. As vendas medraron un 2,7% ata os 28.000 millóns de euros. Os beneficios aumentaron case un 4% ata os 4.600 millóns. A multinacional anunciou ademais que ficha o ex primeiro ministro italiano Enrico Letta como presidente do seu Consello Asesor Internacional. Outra empresa galega, Urovesa, acaba de pechar co Ministerio de Defensa un contrato de máis de 320 millóns de euros. Fabricará 100 vehículos de exploración e recoñecemento terrestre cas últimas tecnoloxías. Comezarán a entregarlos o ano que ven.
Hoxe foi asasinada unha muller con arma branca na localidade de Torrijos, en Toledo. Tanto a Garda Civil como o Ministerio do Interior apuntan a un novo crime machista. O presunto agresor de 45 anos xa foi detido e trasladado a un centro hospitalario porque presentaba diversas lesións. No momento da agresión había 2 menores no domicilio que están a ser atendidos polos psicólogos do Centro da Muller e polos traballadores sociais do Concello. Detidos o anestesista e a propietaria da clínica dental de Alcira que lle causou a morte a unha nena de 6 anos tras un tratamento. A outra menor hospitalizada foi dada de alta hoxe. O anestesista atribúenselle ata 5 delitos: homicidio, lesións, delitos contra a saúde pública, omisión do deber de socorro e furto, posto que se descubriu que sacaba a anestesia dun hospital. A dona da clínica está sendo investigada por omisión do deber de socorro e por un delito contra a saúde pública. O xulgado de Alcira que leva o caso investiga tanto o falecemento como as lesións sufridas por outra nena de 4 anos. Esta cativa foi dada de alta hoxe despois de permanecer varios días hospitalizada en estado grave logo de acudir á clínica dental. Tralo suceso, soubose que o centro non dispoñía de autorización para realizar unha sedación intravenosa, como si se lle aplicou á nena falecida. A clínica dental únicamente tiña permiso para empregar anestesia local. As 2 menores presentaron síntomas parecidos despois de acudir o mesmo día á clínica, como febre, vómitos e somnolencia. Os pais da menor falecida aseguraron que a nena tivo que permanecer 4 horas en observación no propio centro ao non recuperarse da sedación, unha versión que nega a dona da clínica. Accidente brutal en Ponteareas con 3 feridos, un deles grave. O coche caeu por un terraplén e as imaxes de como quedou van ver que dan conta da violencia do golpe. Este é o estado en que quedou o vehículo tras o sinistro. O coche saiu da vía e caeu por un terraplén ata bater cunha árbore. O impacto deixou o vehículo totalmente esnaquizado e fixo saltar o motor, que se desplazou ata uns 5 metros de distancia. E unha vez chegado ao lugar, pois nos encontramos un vehículo, efectivamente, unha saída de vía e nada, unha chica pois que está atrapada no coche. Ata a zona desplazáronse os servizos de emerxencia. Os bombeiros tiveron que escarcerar a un dos ocupantes, unha moza de 18 anos que quedou atrapada dentro do coche en estado inconsciente. Temos que facer unha retirada de teito totalmente para poder sacala e hubo que tamén levantar e elevar un poquinho o salpicadeiro porque tiña as pernas algo atrapadas debaixo do salpicadeiro. Os 3 ocupantes resultaron feridos e tiveron que ser trasladados a un centro hospitalario. A moza, que tivo que ser rescatada do interior do vehículo, continúa ingresada e permanece estable. O Ministerio de Sanidade e as comunidades autónomas acordaron recomendar o uso da máscara ás persoas con síntomas gripais. É unha das medidas acordada na Comisión de Saúde Pública, onde se aprobou un plan común frente ás infeccións respiratorias. Tamén se prevé un uso generalizado das máscaras nos centros sanitarios en fases de epidemia, o tempo que se fomentará o teletraballo cando os síntomas leves non xustifiquen unha baixa laboral. E o Sergas lanza unha convocatoria extraordinaria para que os nenos se vacinen da gripe. Están citados 33.000 rapaces de entre 6 meses e 11 anos de idade para este venres tarde e tamén para o sábado. O venres inmunizarase só nos hospitais comarcais. No resto dos centros sanitarios haberá o sábado horario de mañá e de tarde. O conselleiro de Sanidade chama a participar para protexerse contra o virus. Máis asuntos, xa somos oficialmente máis de 2.700.000 galegos. O INE confirma o aumento da poboación en Galicia no ano 2024. A Coruña acada a súa cifra máis elevada de poboación en décadas. E Ferrol confirma o cambio de tendencia despois de anos perdendo poboación. Roza agora os 65.000 habitantes. E son especialmente significativos os casos de Santiago e de Lugo, que sobrepasan por fin a barreira dos 100.000 habitantes. Estamos nas 2 cidades. Comezamos por Santiago, Iván. Así é, Santiago que supera por fin esa barreira dos 100.000 habitantes, levábamos rozando esa barreira, ahora por fin a supera para situarse nos 100.842 habitantes concretamente. Isto implica moito máis que unha cifra, isto implica un maior financiamento público, mellores servizos e ata elixir máis concelleiros nas vindeiras eleccións municipais nas que se pasará de 25 a 27. O crecemento da poboación en Santiago do censo débese sobre todo ao aumento da poboación estranxeira. Venezuela, Perú e tamén Colombia son as principais
principais nacionalidades foráneas na capital de Galicia. Si, outra das cidades que tamén pasou ese limiar dos 100.000 habitantes é esta cidade de Lugo. Concretamente, segundo os últimos datos ofrecidos polo INE, son concretamente 100.071 os habitantes. Un fito histórico no que ten moita importancia tamén a poboación estranxeira. De feito, a cidade conta con veciños nacidos en máis dun 100 de países. Unha boa nova que, como ben indicaba Iván, trae novo financiamento, pero tamén pode traer novas oportunidades, tanto a nivel empresarial e incluso a nivel cultural. A raíña Leticia presidiu en Salamanca a entrega dos Premios Nacionais de Discapacidade que levan o seu nome. A investigadora Ana María Iglesias Maqueda, a Confederación de Saúde Mental de España, a Fundación ou a Asociación Danza Down foron algúns dos galardoados con este premio. Na súa intervención, dona Leticia subliñou a necesidade de cambiar a forma de pensar sobre as persoas con discapacidade. Cambiar de mentalidad es que las personas con discapacidad estén en los espacios donde se toman decisiones. Cambiar de mentalidad es respetar a las personas con discapacidad a través del fomento de la inclusión, que no es una palabra vacía, sino que requiere ayudas, recursos, apoyos, convivencia, educación, desarrollos normativos. Precisamente, a conselleira de Política Social e Igualdade avanzou que o Goberno galego traballa nesa liña. Fixo no acto conmemorativo do Día das Persoas con Discapacidade celebrado na Cidade da Cultura. Destacou que porán en marcha no 2026 un plan estratégico consensuado cas entidades sociais da discapacidade en Galicia, que terá carácter transversal para incluir todos os ámbitos das súas vidas. Cada vez máis xente pasa o aninovo fora da casa. Se están a preparar unha viaxe ao Reino Unido, teñan en conta que se van a endurecer os requisitos de entrada a partir do próximo ano. Londres, María Sabarís. A simple solicitude da autorización electrónica de viaxe coñecida como ETA non será suficiente para visitar Reino Unido en estadías curtas de ata 6 meses. A partir de febreiro non chegará con presentar ese comprobante do inicio dos trámites. No momento da viaxe, a ETA terá que estar xa aprobada, porque as aerolíneas non van deixar embarcar se non hai unha resolución favorable da solicitude. A maior parte das autorizacións concédense case ao instante, pero nalgúns casos poden tardar ata 3 días, por iso é recomendable solicitalas con antelación. O goberno británico xustifica este endurecemento como unha medida máis para reforzar o control fronteirizo e evitar entradas irregulares no país. E tamén do exterior chega a imaxe viral do día, a dun chimpancé dun zoo da China o que lle guindaron un paquete de tabaco e, para sorpresa de todos, prendeu un cigarro e botoulle unhas chupadas. Polo visto, os donos que tivera dabanlle tabaco e alcohol, por iso sabía de que ia o tema. A xulgar por como fuma, poderíase dicir que tiña mono. Non só do que temos mono é de larpeiradas. Os doces de convento teñen a súa propia feira na Coruña, Expo Convento, todo un clásico do Nadal para os padais máis larpeiros. Hoxe abriu as súas portas. Ringleiras para facerse cos doces de convento máis prezados. Hai máis de 200 variedades. Unas yemas, unos roscos, unas trufas, turrones, polvorones, mazapanes. Expo Convento é un clásico do Nadal na Coruña, kilos e kilos de saborosas pezas elaboradas en máis de 50 conventos de España. Hai que percorrer a xeografía nacional porque as monxas hai moitísimos conventos que nada máis que venden o torno, entón temos que ir buscar o produto. Estoy encontrando muchas cosas ricas. Son produtos más naturales, más caros, pero más naturales. Todo produto artesán, entre os de Maisona, o biscoito marroquí catalogado como un dos mellores do mundo. Na representación galega hai novidades. Os monxes carmelitas de Santiago de Compostela, que son unha comunidade nova que levan aquí menos de 2 anos en Galicia, temos o cistro de Sobrado, co famoso doce de leite. Ata o luns día 8 na sede de Capuchinos, sempre que as asistencias non se esgoten antes. As veciñas de Bande desafían ao autor dunha pintada que parece mofarse delas. O iluminado escribiu o Banco das Meigas, sinalando as que sentan nel, pero as mulleres non se arredan. Pola contra, sentan ante a nosa cámara para que as vexa ben. Sorprendemos a estas amigas de Bande regresando dun paseo. O carón do portal teñen un banco para recuperar en folgos, pero desde o 1 de novembro loce unha pintada desafiante. A min non me importa, pero pareceseme que eu fixo unha persona
que lle dá rabia que estiemos aí sentados, que non lle gusta que estiemos aí sentados. Sen sinalar a ninguén en concreto, elas teñen as súas propias hipóteses sobre a autoría da pintada. Eu digo que foi un veciño daqui, da zona nosa, do barrio. A mí non me importa, non me sinto aludida, non me importa. O que o pintou debía ter algún antepasado que era meiga. Lonxe de lle prestaren atención, sentan como a calquera outro día. O frío é o único que as bota para atrás. Eu non me sento agora porque fai frío, eu vou me seguir sentando igual, e iso non me importa para nada. Nunca un día que fagamos xa vedes como está o banco cheo por aquí a xente. Agardan pola primavera para retomaren un costume que non atende a provocacións. Hoxe abriu o público en Madrid unha grande exposición dedicada á raíña Vitoria Eugenia, que modernizou o papel da consorte na coroa española. Na Galería das Coleccións Reais pódense contemplar 350 pezas relacionadas ca súa vida de raíña e de muller. Destaca dentro dunha vitrina unha tiara que seguro que lle soa. A cara máis íntima dunha raíña lectora, cunha historia chea de luces e sombras. Neta da raíña Vitoria de Inglaterra, Vitoria Eugenia de Battenberg, Ena, pisou por primeira vez España en xaneiro de 1906 para selar o seu compromiso co rei Alfonso XIII. E 4 meses despois subiu a un coche de caoba e converteuse en raíña. Pero ao sair da boda, un anarquista tiroulle a comitiva nupcial dende un balcón un ramo de flores cunha bomba dentro. Morreron 25 persoas, os reis saíron ilesos, mas a ela quedoulle unha sombra no corazón para toda a vida. Nun país convulso e antigo fíxose unha raíña consorte moderna. Deixou o legado do grande impulso que lle deu a Cruz Vermella. O deporte ao aire libre, a música. En todo iso pensaría ela ante o seu tocador estilo imperio. Pensaría así baixo o peso da tiara flor de lis, centos de diamantes que aínda hoxe vemos nos informativos sobre a cabeza da actual raíña. A Vitoria Eugenia, a Segunda República levou no auxilio. O rei e máis ela separaron os seus camiños. A última vez que pisou España foi en 1968 para coller no colo, para bautizar o seu afillado, un tal Filipe de Borbón. 9:22 minutos, temos unha información de última hora da que aínda non nos chegaron imaxes. Un home de 78 anos faleceu esta tarde atropelado no concello pontevedrés de Vilaboa. A vítima cruzaba a estrada por unha zona non habilitada e levouno por diante un coche. O accidente produciuse xa de noite, nun punto con escasa visibilidade, en un momento en que ademais estaba chovendo. Foron os veciños do lugar os que avisaron do tráxico suceso. Repetimos, unha persoa morta atropelada en Vilaboa, en Pontevedra. Imos con máis asuntos. Este serán estreous en Madrid a película Me has robado el corazón, rodada en Galicia e participada pola Televisión de Galicia. Óscar Casas e Ana Xara protagonizan esta comedia dirixida por Chus Gutiérrez e cos galegos Luis Zaera, Miguel de Lira ou Raquel Espada no elenco. A cinta de Ficción Producciones está subvencionada pola Xunta no marco dos fondos destinados a atraer rodaxes á nosa terra. Desde este venres estará en todas as pantallas de España. Son o novo Frankenstein, dixo Luis Bakansky cando espertou da anestesia nun hospital de Sudáfrica. Era 3 de decembro de 1967 e acababa de se converter no primeiro trasplantado de corazón da historia. Os medios recolleron o fito histórico usando palabras como milagre e o doutor encargado da operación Christian Barnard converteuse nunha estrela mundial. O trasplantado estaba condenado realmente. Tiña 56 anos e deranlle días de vida polas constantes crises cardíacas derivadas dunha diabetes. Cando lle ofreceron a posibilidade, nin o pensou. Foi implantado o corazón de Denise Darval, de 25 anos, unha moza que morrera nun accidente de tráfico. Bakansky recibiu o regalo dunha nova oportunidade. Por desgraza, viviría só 18 días máis a causa dunha neumonía, pero o avance sería imparable. Só en España, alrededor de 300 persoas reciben cada ano o maior dos agasallos. Que a vida siga latexando. Que pasen unha feliz noite. Ata mañá.